Boas tardes a todos. Seguimos co ciclo de charlas que organiza a Asamblea Aberta Ourense 15M. Hoxe vais a falar de cooperativismo integral. Tratamos de demorar un pouco porque nos falta Marcos, desconocemos o problema que ten, non podemos ponernos en contacto con ele e tratábamos de esperar un pouco para saber se irá chegar. De momento non está, se ven, pois aportará o que queda convite. E con nos está Rafa Dudo e Iago, que nos van a falar da experiencia deles sobre o cooperativismo integral en Galicia e no resto do Estado. Que nós consideramos que por aí non van as alternativas, non? Ser capaces de organizarnos para podernos sustraer na medida no maior posible do sistema, non? Que nos está devorando a todos. E este tipo de charlas pues, axúdanos a conocer ese tipo de realidades e a establecer redes de contactos para entre todos poder seguir adiante e medrar con esas ideas. Eu non teño nada máis que deciros, quedas con Rafa e esperemos que saia todo ben. Moitas gracias. Bueno, moitas gracias tamén por chamarnos, porque nos estivemos ofrecendo as charlas, pero parece que como o traballo de ofrecer charlas xa veu máis que feito e agora comezan a pedirnos charlas, entón eso está ben que haxa interés. Eu antes de todo quería saber se alguén sabe o que son as cooperativas integrais ou alguén non sabe. Quen non sabe o que é unha cooperativa integral? Está ben que hai xente que non sabe. Sabemos algo. Sí, Hai cooperativas de... Sabedes o que é Revelado? Sabedes que é Enric Durán? Quen non coñece quen é Enric Durán? Coñecedes todos? Bueno, hai dúas persoas, vale. Bueno, pois... antes de comezar co que serían as cooperativas integrais, comentarvos cal é a intención das charlas. A intención é dar a coñecer a existencia deste tipo de proxectos, de cooperativas, e aparte de buscar a implicación da xente con respecto a isto. Se ti recolles esta información e te interesa, buscar a forma de implicarse. Eu sei que hai xente en Ourense que está xa máis ou menos implicada. De feito, isto xa leva 3 asambleas, o que sería a Cooperativa Integral Galega xa leva 3 asambleas, aínda que non ten nome todavía, non se lle puxo nome, pero na próxima asamblea sí que se vai facer. Esa terceira asamblea vai ser aquí en Ourense, de feito, entón está ben que demos a charla hoxe en Ourense, porque dentro de 2 semanas podes asistir a unha asamblea para ver o traballo que levamos feito e o traballo que imos facendo. Entón, as cooperativas integrais non é algo, o sea, se quere facer unha cooperativa integral para toda Galicia, pero realmente non é a nivel Galicia como se traballa a nivel local. Entonces, outra intención é que se faga un nodo aquí en Ourense, igual que eu veño de Vigo. En Vigo estamos máis ou menos a argallar, en Santiago, en Coruña están moi avanzados. Eu penso que do que eu coñezo a xente que en Galicia está máis traballando con respecto a isto das cooperativas integrais. Bueno, eu xa pasaría a explicar o que é unha cooperativa integral así de memoria, a grandes rasgos, aínda que ao longo da charla e logo coas preguntas, pretendo que isto sea unha charla curta e logo a través das preguntas se collan todos os matices, resolver dúbidas. Unha cooperativa integral, aínda que o nome poda levar a confusión polo tema da cooperativa, non é realmente unha cooperativa. Unha cooperativa integral é unha rede de proxectos cooperativos. É unha... o que se pretende unha cooperativa integral é proveer a xente de todo o que fai falla para vivir. Por eso se chama integral. Se chama cooperativa porque comparte aspectos do que serían as cooperativas, como pode ser que é asamblearia, que é horizontal, emprega moeda social, por exemplo, ten moitas cousas que teñen que ver coas cooperativas. É integral por eso que vos dicía, pretende proveer de todo, proveer de alimentación, de educación, de financiación, de enerxía, de vivenda, o sea, todo o que precisamos para vivir pretende conseguirse a través da autoxestión. Por eso se chama cooperativa, porque se fai emprego da autoxestión. Aquí non se pide a alguén que nos dea algo, como está pasando agora, que pedimos que haxa unha educación, pedimos que haxa unha sanidade, tamén unha sanidade nas cooperativas integrais. Aquí se pretende que nós, organizándonos, agora que hai tantos movimentos sociais e tanta xente que quere xuntarse para facer cousas,
que se fagan de cara a pois, proveer de todas estas cousas. Mais aló desto, unha cooperativa integral é unha fórmula xurídica, é unha ferramenta para protexer e para coordinar todos os proxectos que formen parte desta rede. Se hai proxectos de saúde alternativa e autoxestionada, pois darlle cabida a profesionais e darlles protección como lle dá ou como lle daba actualmente o Estado os profesionais da saúde ou da educación. Mais aló todavía desto da fórmula xurídica, isto é un cambio, isto o que pretende facer un cambio social, pretende facer que cada un colla responsabilidade da súa propia vida, do seu propio traballo, non depender de alguén. Se dependes de alguén é dun grupo de xente que se reúne ou do teu proxecto no que ti aportas, o sea, se pretende que fagamos todo. Isto sona como que, wow, moita responsabilidade, pero é que eu penso que está claro que non podemos, o sea, temos que loitar por todo isto que estamos a perder, pero está claro que ninguén nos vai arranxar os nosos problemas agora mesmo. O sea, a xente que se está quedando sen vivenda non vai vir un político e vai arranxar os problemas da xente. O sea, eu coido que cada día que pasa, vendo as noticias ou vendo a xente directamente que coñeces que está sufrindo a crise, cada vez é máis claro que temos que facer algo. Dende as cooperativas integrais, o que se propón é directamente vamos a organizarnos para facer algo. Isto, eu falei antes, pregunteivos por Enric Durán. Enric Durán foi a persona pola que eu personalmente coñecín isto, porque no 2008, que cando 2007-2008 se pensa que comezou esta crise que sufrimos agora, que realmente vende máis lonxe, pero bueno, foi cando xa se fixo oficial. Pois Enric Durán é unha persona en Cataluña que surde dos movimentos anti-globalización e de crecemento. El fixo unha acción contra a banca. Hai un libro que explica o que fixo paso por paso prácticamente, que se chama Coido que é boicot á banca. Fixo unha acción na que basicamente o que fixo foi pedir crédito a moitas entidades, un crédito pagar outro, e logo quedar con todo o diñeiro, e logo facer pública esta acción para decir o que fan os bancos con nós, eu o fixen cos bancos. E colleu todo este diñeiro e o empregou para facer unha publicación onde explicaba como funciona o capitalismo e por que crea todos estes problemas que daquela igual non tan visiblemente, agora xa máis visiblemente, crea socialmente, como exclúe a moita xente, como deixa a moita xente na rúa, sen traballo, sen diñeiro. Entón, destes fondos recollidos con esta acción, podedes ler o libro, logo collerei os correos e vos podo facilitar información para que leades o libro, porque é moi interesante para coñecer esta acción, esta persoa. Se fixo unha publicación, coido que foi só para Cataluña, ainda que logo se traduciu e saiu de Cataluña, que se chamaba Crisis. 200.000 exemplares máis ou menos se imprimiron desta publicación, que está en internet a descarga gratuita, e aquí, ademais de explicar a acción en concreto, eu me lembro que isto vi nun telediario destes pequenos da tarde ou algo así, quedei abrallado, que isto é alucinante, pero bueno, non sabía o que iba a surgir despois de todo isto. Nesta publicación se dan claves, pero o ano seguinte sacaron outra publicación, xa con 350.000 exemplares, xa a nivel nacional, que se chamaba Podemos vivir sen capitalismo. En esta publicación vai un paso máis adelante, é como se fose un periódico, a publicación está como se fose un periódico, o aspecto, e aquí xa se fala de alternativas ao capitalismo, xa non é simplemente explicar como funciona, senón é buscar alternativas para arranxar os problemas que non arranxa o capitalismo ou para arranxar os problemas que crea directamente este sistema. E aquí xa aparece o concepto de cooperativas integrais. En Cataluña, de feito, dende 2009 xa están traballando para crear o que sería actualmente a Cooperativa Integral Catalana, que xa leva máis de 2 anos existindo, vaya, que ten un CIF e ten xente traballando, que é un proxecto real, non é como isto que en Galicia estamos de momento a facer, e levamos 2 asambleas realmente nada máis para ver se a creamos, a tal punto que non temos nome todavía.
en Cataluña realmente isto saiu de dúas cooperativas. Realmente, ao principio, se ti les estas publicacións e ves toda a información que ten esta xente arquivada, as cooperativas ao principio se pretendía facer localmente. Imaginadese en Ourense, hai todos estes problemas de vivenda, de alimentación, de que non chega toda a xente todo o que ten que chegar. Se Ourense se organiza, en Ourense habría unha cooperativa integral. En Cataluña se veu que eso era mellor facelo a nivel toda Cataluña. Se veu que era máis factible, que se podía axudar máis, entón se fixo así. Isto un pouco máis ou menos historia da cooperativa integral catalana, non me quero liar moito, só vos pasar información se vos interesa. Pero bueno, o tema é que logo houve outra publicación que se chama Bolem, non sei, a verdadeira publicación que é a clave, que é esa onde se explica claramente o que é a cooperativa integral funcionando, incluso os obxectivos que todavía non teñen xa se poñen nesta publicación. Se chama Revelaos, saiu xa casi que en 2011, a principios de 2011. Eu vos recomendo que leades esta publicación, entrades en revelaos.net, tedes a descarga gratuita en varios idiomas. Eu a lín como 10 ou 12 veces xa, cada vez que a leo vou entendendo máis cousas. Nesta publicación se explica o que é unha cooperativa integral e logo o que é cada unha das partes, o que é a salud cooperativa pública, que é o que se está traballando xa, está funcionando en Cataluña. Eu coñecín físicamente un centro de saúde e teñen un hospital xa, e moi ben. Eso como problema de saúde. Como problema da vivenda, pois teñen, por exemplo, agora mesmo unha rede de albergues cooperativa. É un sitio onde traballas o co teu traballo, co que tú te aportas, estás pagando a túa estancia, estás facendo un proxecto que hai varios agora mesmo, é unha rede de albergues. Entón hai proxectos que van que tratan o tema de alimentación, ou que tratan formación, ou acollida, ou vivenda, teñen un traballo que facer. E bueno, nesta publicación é moi completa, non sei agora mesmo cantas páxinas son, pero tedes todos os datos. O sea, se queres ter unha visión xeral, simplemente lendo isto tedes unha visión xeral do que pasa en Cataluña. Isto como é asambleario, en cada sitio, en cada comunidade autónoma, porque de momento son comunidades autónomas as que están a traballar nesto, é diferente. O sea, o que se fixo en Cataluña non é o mesmo exactamente que o que se está a facer en Madrid. Madrid xa ten unha cooperativa integral de Madrid e arredores, que se chama. O mesmo pasa en Andalucía. En Valencia hai dúas cooperativas integrais distintas, unha se chama Cooperativa Integral Valenciana, outra se chama Amalur. Por exemplo, en Castilla-La Mancha le chamaron Ítaca. En Galicia agora mesmo se está falando ou de Cooperativa Integral Galega ou de Mancomunidade Galega. Son dous nomes que se están barallando, igual non é ningún dos dous, pero cada un deles ten uns principios. Pode ser que sí que se inspiren na Cooperativa Integral Catalana porque leva máis tempo e ten comisións. Isto se organiza en comisións, como se organizan os movimentos sociais ou como se organizan os mesmos partidos políticos, porque isto é política tamén. Isto é arranxar os problemas dende a política, pero dende a nosa política. Isto é facer democracia, facernos democracia, non pedir que alguén sexa democrático. Entón, en Galicia agora mesmo se está traballando, por exemplo, nos principios nos que se va a basear esta cooperativa. O que non quere dicir que se ti tes un proxecto, ti teñas que facer o que di a Cooperativa Galega. A Cooperativa Galega te vai axudar. Ti simplemente o que vas a facer é apoiarte no que sería a Cooperativa Galega. Bueno, isto é de onde surde o contexto actual máis ou menos a nivel nacional. Aínda que tamén non falei de Aragón, non falei de País Vasco, pero bueno, en todas as provincias agora mesmo se está a traballar en cooperativas integrais. Hai xente traballando en cooperativas integrais, xente que surdiu de movimentos sociais ou xente que surdiu pois de ningure, simplemente de coñecer esta opción e ter ganas de arranxar os problemas, pero prácticamente. Isto non é teoría, isto non é facer asambleas interminables que non teñen obxectivo. Isto é fijar obxectivos e ir a por eles. De feito, como todos os proxectos asamblearios, se se quere que isto triunfe, as asambleas teñen que estar moi preparadas, teñen que estar ben dinamizadas, ten que haber xente especializada, ten que haber unha comisión ou un grupo de traballo de asamblea para facer que nunha asamblea estea claro o que se vai a tratar
e o que se vai a levar para a seguinte asamblea xa. Esa é a clave para que isto funcione a nivel cooperativa provincial ou autonómica, que diga, ou a nivel local. Eu personalmente, por exemplo, eu estou agora metido na comisión de comunicación e de informática, traballo no ordenador, pero me interesa moito o tema da dinamización, porque en Vigo particularmente non temos moita xente interesada nesto e que saiba de asambleas, de facilitar asambleas. Falta Marcos, que non sei por que xa non puido ver. Marcos, o que di, que eu estou completamente de acordo, é que para que isto funcione, isto é algo máis grande que nós. Isto é querer facer algo máis grande do que temos agora mesmo. Entón, nós temos que ser mellores do que somos agora mesmo. Entón, temos que estar preparados para reunirnos e chegar a obxectivos comuns, escoitarnos, temos que ser individuos asamblearios. Estamos acostumados a que alguén veña e arranxa as cousas por nós. Entón, nós temos que estar dispostos, en principio, e capacitados para facelo. Se estades aquí, probablemente é porque a palabra cooperativa os sonou ben, se coñecedes as cooperativas funcionan así. As cooperativas son asambleas. Unha cooperativa, de feito, en Galicia pasou moito cooperativas que comezan e en pouco tempo desaparecen porque non funciona as asambleas. É o que ten que funcionar para que funcione unha cooperativa integral é exactamente o mesmo. Ou calquer proxecto é o que ten que ser. Xente capacitada para facer asambleas. De todos modos, non só tens que saber asambleas, o sea, hai xente que non ten por que colaborar directamente na asamblea. Se ti tes o teu proxecto particular, ti simplemente tes que levar o teu proxecto, aportar, buscar axuda. O sea, tendo un proxecto que emprega a cooperativa integral, estás axudando a que a cooperativa integral exista. Se ti tes por exemplo, en Vigo, eu estou metido tamén, estou axudando nun proxecto de saúde, nun centro de terapias que se quere convertir nunha cooperativa de traballo, moito máis alá dunha cooperativa de saúde, que ser unha cooperativa de traballo. Entón, ti axudando dentro do teu proxecto, non asistindo ás asambleas da cooperativa, ti non tes por que formar parte da cooperativa galega, ti podes estar no teu núcleo traballando e non formar parte daquelo, pero o mesmo, para que funcione ben, localmente teñen que haber grupos de traballo que se coordinen con, por exemplo, se fai a nivel de barrios, se pode facer a nivel de barrios varios proxectos. Estes proxectos se unen a nivel de provincia e estes proxectos se coordinan a nivel de toda Galicia. Ten que haber xente que se comunique entre proxectos e que se comunique coa provincia. Isto logo me preguntades, porque sei que pode ser moi complicado, o seu coñecemento é limitado do que son as cooperativas integrais, pero bueno, é para que non quede no aire. Vamos a ver. Máis alá do que está pasando en Galicia ou a nivel nacional, isto é un modelo de cambio social. Isto é autoxestionalo todo. Por exemplo, hai un problema económico, hai un problema que hai xente que está quedando excluída por non ter acceso aos euros, por non ter traballo ou por non... Entón, isto propón o emprego de moedas sociais. As moedas sociais, alguén non sabe que é unha moeda social? Perfecto. Non se emprega moeda social exclusivamente, pero en Cataluña, por exemplo, xa chegaron a empregar para a saúde, o que sería ir ao médico, poder empregar a metade do que tens que pagar en moeda social, o que significa que estás pagando co teu traballo, porque ti estás aportando, estás pagando a mitade dun servicio de saúde, cousa que agora parece impensable. Eu, por exemplo, tamén axudo nun banco de tempo en Vigo e temos un dentista. Eso non hai en moitos bancos de tempo. De feito, en Cataluña comezou así, a saúde comezou a partir da odontología. A odontología se supón que é unha necesidade da que podes pasar. O que pasa é que se pasas de ir ao dentista
acarreas moitos problemas de saúde que se van acumulando. Por culpa dun dente podes ter moitos problemas. Un médico, un dentista en Cataluña, comezou con este proxecto de saúde cooperativa que vai moi ben, en Vigo xa temos un dentista. Non teño o esquema, entón por eso me perdo a veces, disculpade. Vamos a ver, teño un pouco de esquema. Non, eu penso que máis ou menos eu tenho unha visión xeral, non quero profundizar demasiado en nada. Sí, claro. Bueno, vou vos dar un pouco máis de contexto e é que a nivel Galicia que realmente o que nos importa, o que pasa fora de Galicia nos importa a nivel de pois ter contacto ou ter experiencia de fora, pero a nivel Galicia durante este verán se estivo difundindo a idea por bastantes sitios de Galicia e parece que foi ben acollido. O 25 de xullo se fixo un encontro en Santiago onde asistiron 200 personas, estuvo bastante ben, foi unha toma de contacto. Isto a nivel Galicia, porque eu xa asistí a toma de contacto en Vigo, en Morrazo, a nivel local hai moitos sitios, pero a nivel Galicia se quedou en Santiago. Parecía que había moita intención de facelo, de poñerse a traballar. Se fixo o 29 de setembro, se fixo a primeira asamblea en Chantada, de ali se comenzou a traballar nos principios, por exemplo, que é a base, claro, para un proxecto deste estilo, para calquera cooperativa ou calquera proxecto se comenzaría por eso. Xa parece que comezan a tomar forma na segunda asamblea xa se fixeron comisións, grupos de traballo, por exemplo, hai xente interesada en enerxías, en autoxestionar a enerxía, o chaman espacios, pero ao final é volta ao rural, hai xente que está buscando en pobos, buscando hortas para comezar a cultivar e producir alimentos para... Eu me metí en comunicación o que está aportando ferramentas informáticas, porque ao estar por toda Galicia precisamos ferramentas informáticas. Mais ou menos había algunhas ferramentas informáticas, pero era a nivel, pois, pouca xente, non moi coordinados, e agora sí que nos estamos coordinando, entón temos unha página web. Eu xa vos dixen que vos collería o correo electrónico se queres recibir máis información, pero bueno, agora mesmo hai unha página que se chama COIGA, que sería Cooperativa Integral Galega, coiga.net. Ali, ves, que ben que comentei isto, porque senón se me quedaba no aire. Nesta página tedes o que son unha declaración de intencións, de momento. Agora se está a traballar en facer unha página mellor que isto. Esta página se fixo para dar a coñecer, un pouco para difundir. Agora que xa está difundido, máis ou menos, e hai xente xa interesada en traballar, se vai facer unha página nova xa con todo o que está funcionando de verdade. Se traballa telemáticamente a través dunha rede social que non é Facebook, parece que redes sociales hai Facebook e Twitter e pouco máis. Se está empregando N-1. N-1 é unha rede que surdiu do 15M, é unha rede social aberta e segura e máis axeitada para traballar en rede. Entón, iso é o que pola miña parte no que estou traballando, máis en no que sería coordinar a xente para que poda traballar a través de internet. De todos modos, eu son informático, claro, internet non teño problema, hai xente que non ten acceso a internet, por eso existe mellor, as asambleas son o sitio para tratar os temas. De momento, ainda que na Cooperativa Integral Catalana hai ferramentas que de momento aquí non empregamos, se pretende facer que as asambleas a primeira foi en Chantada, a segunda foi en Coruña, a seguinte pois vai ser aquí, a seguinte probablemente sexa na provincia de Pontevedra. Se trata de mover as asambleas para que toda a xente que non ten acceso a internet e non ten disposición de viaxar así lonxe, que poda asistir a todas as asambleas e poida participar. Estas son as ferramentas informáticas, que hai moitas máis que non vos quero liar.
pero hai unha ferramenta moi importante que tamén forma parte da intención das charlas, é que se está a mapear toda Galicia, se está mapeando todo o que poda formar parte desta cooperativa, desta rede de cooperativas. Entón, na páxina web, esta de coiga.net, tedes unha pestaña que mapa, e se os metedes no mapa, ves que xa comeza a ver proxectos que están mapeados. Basicamente significa que hai un puntiño no mapa onde ti entras e ves todos os datos dun proxecto, datos de contacto, a finalidade que ten, o traballo que ten, os traballadores que teñen. Entón, outra finalidade destas charlas é mapear a provincia de Ourense, mapear todo o que hai por aquí, que eu dende digo non coñezo tanto como vos. Non hai moito mapeado de momento, hai moito na provincia de Pontevedra e preto de Vigo, porque surdiu de aí, porque o servidor desta páxina está ali e tal, pero a intención é facelo en toda Galicia e poñernos en contacto. De feito, hai un formulario a través da web, e hai moita xente, moitos proxectos que se poñen en contacto con isto, que ainda non existe, e dicimos, isto estamos a facelo, estamos tal, se pide colaboración, pero hai moita xente que xa, cando se entera, pide axuda directamente. Eu teño este proxecto e preciso xente, ou, por exemplo, hai xente que precisa aceite para fabricar sabón, cousas así de básicas, ou logo cousas máis altas, como que unha cooperativa de nome se poña en contacto para ofrecer algo. Entón o mapa este é importante. Bueno, isto máis ou menos é así a grandes rasgos. Eu vos invito agora a preguntar, e vos invito a... eu pasarei o portátil logo, me deixades o correo, unha ou dúas persoas que se comprometan a coller estas direccións e manter o contacto. Eu vos mando información se precisades algo máis, e simplemente lembrarvos de novo as intencións desta cooperativa, que desta charla de cooperativas integrais, que coñezades a existencia das cooperativas integrais e o que se quere facer con elas, que busquedes a forma de vos implicar, que o comuniquedes se estades metidos nun proxecto que poida participar desto ou pode estar interesado nesto, que lle contedes ou que os poñades en contacto, que axudedes a mapear a provincia de Ourense. Convídovos a participar na próxima asamblea, día 16, e coñecedes así o resto da xente que estás a traballar nesto. Isto, para min personalmente, para moitos de nós, é alimentar a ilusión. Ti, cando queres facer algo e non consigues nada e ves que todo vai a peor, dices que casi quedan ganas de non facer nada. Pois isto é facer algo e ver outra xente que ten ganas de facer algo e ir conseguindo cousas. E para comezar, xa temos xente disposta a comprometerse. Eso xa di moito nos tempos que corren, que parece que cada un tenta arranxar os seus propios problemas, parece que a xente ten medo, incluso nas manifestacións. Isto xa non é o mesmo, isto é traballar para construir isto que queremos que funcione. Queremos unha sociedade, queremos algo máis humano, queremos algo máis xusto, e traballar para facelo. E abro o turno de preguntas directamente. Muchas gracias por la atención. Insistimos en que nos faltan unos ponentes, porque se dan tarde. Claro, eso estaba preparado para outro ponente, como non viu, eu non vim nin con esquema nin nada, pero bueno. Pero cando dixeche que era a próxima asamblea? O día 16 de decembro. Todavía non sei onde é físicamente exactamente, pero bueno, sei que é aquí en Ourense, e unha das persoas, si é, non... Que esa negra? Que non sei. A de Chantada foi nunha cafetería que ten un bo espacio arriba, que se chama o Casino. Logo a de Coruña foi en Palavea, que é unha casa, un centro social ocupado, gestionado. E a seguinte non sei, porque a persoa que se ofreceu forma parte de Semente, pero realmente son eles os que van a decidir onde se fai. Entón, eso xa vos comentarei cando teña todos os datos. Eu, como estou en comunicación, son un dos encargados en facelo circular e farévolo chegar. Tedes a orde do día, todo xa disponible, o que pasa é que estou pendente de ter toda a información para comenzar a discutir. Bueno, a ver, por exemplo, eu quero ir a ese dentista de Vigo. Sí? Entón, como teño que facer? Tens que esperar que en Vigo nos hayamos organizado directamente, ou a nivel persoal, eu te podo poñer en contacto con él. Esta persona, por exemplo, estivo traballando fora do que sería organizarse con unha cooperativa integral ou cun banco de tempo. Por exemplo,
llevei unha persona que non podía pagar un arranxo que tiña que facer, a forma de pagarle foi limpándolle a casa durante un ano e medio ou así. Ano e medio? Foi un arranxo bastante caro, polo visto, A persona esa non podía pagar non porque non tivera diñeiro, sino porque non tiña tanto diñeiro. Pero bueno, esta persona estamos pendentes dende o proxecto de saúde no que estou metido se chama Ser Hacer e queremos ir a traballo que acolla xente de saúde e sería unha médicos incluso, agora hai moitos médicos que están quedando en paro e que están a disgusto co sistema que os deixou en paro, de feito, o sea, non creo que queran voltar a ese sistema. Entón, moitos están, en Cataluña está pasando, hai moitísimos médicos metidos en ningún hospital, xa. Entón, cada vez vai haber máis xente, dices un arranxo dental, Home, de momento non, eu era para saber como funciona, poñer un software de rol para saber, porque é o que máis me... Mira, pois como funciona a nivel de axudar a un autónomo, por exemplo, no caso dun dentista, unha forma de axudar a un autónomo dentro dunha cooperativa integral é que un autónomo agora mesmo non, un autónomo ten que pagar un paquete de horas que son as horas que traballa. Agora mesmo moitos autónomos non traballan todas as horas polas que pagan. Entón, a cooperativa integral o que fai é que os autónomos coticen a través da cooperativa integral. Entón, o autónomo simplemente vai a pagar polas horas que traballe, non vai a pagar o paquete completo. É a cooperativa integral a que paga o paquete completo e o distribúe entre os traballadores, os socios traballadores que teña. Entón, é unha forma de axudar os autónomos que poden ou non, o sea, poden seguir sendo autónomos na Seguridade Social ou poden para poder cotizar e todo o tema ou non, simplemente traballar a través da cooperativa integral para ter unha protección legal, sabes, para non estar traballando ilegalmente, porque tampouco vas a traballar ilegalmente e meterte nun problema co sistema. Pero entón a cooperativa que dá unha protección... A cooperativa... Eu non entendo moi ben. A cooperativa ten moitos aspectos, pero un aspecto é o da protección legal. A mí me gusta decir, que non é realmente así, pero me gusta decir que a cooperativa integral é unha forma de protexer e de facer que pague menos impostos xente que quere traballar. Entón, por exemplo, no caso de dentista, se ti queres ofrecer o teu servicio pero resulta que non tes clientes suficientes como para non perder diñeiro directamente, ti pagas a Seguridade Social por ser autónomo, pero logo non traballas o suficiente, estás perdendo diñeiro. Entón a cooperativa te axuda a que ti pagues polo que ti traballas, para que non pagues demais. Outro aspecto tamén é que ti non pagas impostos. Se ti empregas unha moneda alternativa, ti non estás pagando impostos, ti pagas menos IVA. Isto, de todos modos, eu vos dou unha información así moi xeral, porque eu coñezo tamén así moi xeral. Isto habría que profundizar, pero eu vos podo dar todos os datos, ou vos podo poñer en contacto con xente, porque isto ten moitos aspectos. Isto como os políticos que non saben de todo, que teñen asesores. Pois eu non sei de todo, eu te podo encauzar, eu non sei como facer unha cooperativa, pero coñezo xente de legal que sí que te sabe asesorar para facer unha cooperativa, por exemplo. Pero sí, así a grandes rasgos é unha fórmula xurídica, como é unha cooperativa. Unha cooperativa é un grupo de xente que se xuntan, collen unha normativa de cooperativas e a completan con estatutos propios. Por exemplo, se ti tes un centro de saúde e colles de cooperativa e chega un médico extraño que non está reflejado aquí, pois hai que facer novos estatutos para completar o que non te dá a normativa das cooperativas galegas. Porque a cooperativa ten recursos físicos. Si, ti comentabas centro de salud, hospital, non sei, me refiro si neste momento hai... En Galicia nada. É que eu creo que o concepto desto é o que tens que aportar tú á cooperativa, claro, non o que ten que aportarche a cooperativa a ti. Cada un, pois un grupo se Claro, vai. tú vas, para iso está arquipélagos, non? Arquipélagos que te facilita o acceso xa concreto a cousas que están construídas. Semento, por exemplo, unha cooperativa de consumo, xuntas a esa cooperativa, alguén, imagínate, acabas medicina e non están mirando para as moscas, e por que non te podes plantexar a xestión da medicina un amparo legal da cooperativa? Non temos por que recurrir ao sistema para facer eso.
Home, se tú tes unha vía alternativa e estás integrado no sistema e che vai de maravilla, é perfecto. Pero se non, por que non podes probar ese tipo de cousas? Imaginalas e poñelas en práctica, ou que outra cousa podes aportar. Aquí outro día un compañeiro falaba de montar unha historia de limpeza, algo alternativo, non sei cal era o seu plan. Bueno, pues, se funciona, por que non podes sumar aí? E desde que maneira... O que pasa é que eu creo que se basa no altruismo tamén, sabes? Na gana de cooperar, non de xa de ir a construindo. As cousas non pasan de para mañán, é creer nelas firmemente e seguir adiante, aportar. A veces aportas máis que recibes, a veces pasas a recibir máis, non? E adiante, ahora mismo é o que di, está totalmente en pañales, non? Claro, de todos modos, vendo o traballo que hai, non tan lonxe, porque en Asturias, en Bierzo, se está traballando moitísimo, así que isto ten tantas cousas como xente haya aportando cousas. E o mesmo, isto funciona tan ben como xente haya consumindo estas cousas. Se ti en vez de, se temos cooperativas ou temos grupos de consumo e a xente compra no Mercadona, pois sí que non estamos axudando moito, pero se a xente se compromete con isto consumindo aquí en vez de consumir ali, por exemplo, vos digo do que coñezo eu, en Vigo se quere facer agora unha cooperativa de consumo, pero se quere ofrecer un servicio de nutrición para ensinarlle a xente por que comer e como comer, porque non só é importante comer, hai que saber comer ben, e se queren dar cursos de cociña para ensinar a xente a comer, non é meter alimentos, é meter cousas que nutrientes, vitaminas, proteínas e todas estas cousas. Entón, é que é mellor, para min é mellor comprar, o sea, comprar nun sitio que te axudan, que te tal, que nun sitio que compras e con que des o diñeiro xa chega, xa non é máis de ti. Entón, isto ten tanto como xente hai aportando e funciona tan ben como xente hai consumindo desto. Yo creo que también es más difícil hacerse la idea de qué es porque no es un sistema cerrado. O sea, una cooperativa integral de Cataluña no tiene por qué parecerse a la de Madrid en cuanto a funcionamiento, la unidad social. Entonces, claro, también es muy complicado. Igual que os cataláns non se parecen aos gallegos tamén. Pero claro, que eso, que no es algo, esto funciona así, ¿sabes? Esto se va viendo, ¿no? Es más complicado. O sea, pero ten unha base, non? Entendo que independentemente de cada cooperativa funciona de unha forma diferente, pues dependendo dos integrantes, etcétera, pero tendrá unha base similar, ¿no? E tamén as experiencias de outras comunidades tamén te sirven a ti, a retroalimentación, non o de eso tan... De feito, temos os estatutos de todas as cooperativas que existen, os temos a disposición. Entón, ti podes ver o que é cada unha. Eu teño principios escritos, pero claro, son principios... pero isto ten que ter unhos estatutos. Claro, ten que legal, entonces... Isto é coller a normativa de cooperativas e sobre elas completalas con estatutos. E entón, nas cooperativas, como se escribe? De primeiro grado ou segundo grado? Hai varios tipos de cooperativas. En Cataluña se fixo facendo primeiro unha cooperativa de bienes e servicios, e logo unha cooperativa de usuarios, e logo unha cooperativa de usuarios e consumidores, se fixo unha cooperativa mixta, e que isto ten moitos matices. E aquí en Galicia se está traballando dende cero, por eso é bo momento para coñecer o proxecto, porque está todavía facéndose. Isto é un proceso, en Galicia é embrionario, en Cataluña leva máis de 2 anos, sabe? Por eso eu visitei Aurea Social, que é o centro, chamamos xa, Centro de Saúde Holístico Autoxestionado, e bueno, teñen un comedor social e todo, e bueno, abrallante. O sea, de feito, en Cataluña que teñen xa é I+D cooperativa. Hai xente que estudou medicina, pero atopou que, mira, isto que me propón, por exemplo, dentistas, en Bailonse, mira, eu presenciei ou fun a presentación dunha terapia odontolóxica integral. E basicamente o que facía esta persona é curar todo a través da dentadura, ademais de curarte a dentadura. Eu o experimentei nas miñas carnes porque eu tiña unha contractura aquí ao mesmo tempo que tiña unha caries aquí. Arranxei a caries e desapareceu aquilo, alucinante. Entón esta persona ten un sistema novo que non existe, a Cooperativa Integral de Cataluña, que ten a súa cooperativa de financiación autogestionada e tal, se autogestiona ela mesma, aportou diñeiro para que esta persoa poda ter o material que lle fai falla para traballar
cunhas cédulas que non sei que te poñen a mandíbula en paralelo en vez de ter así, que ti vas ao dentista e te cambia a peza ou te fai o que sea, e dá igual, se pechas a boca e non encaixa, dá igual, pites o dente aí e xa está. Entón este home conseguiu que a CIC lle financiase o seu proxecto. Eu presenciei a presentación e, bueno, quería brallado, alucinante. O sea, se montamos ben, temos todo, incluso o IMAX de este famoso que está a desaparecer en España. Bueno, sí, claro, tamén pues esto está en cernes. Normalmente cando medra apuntas a todo o mundo. Claro. Non funciona o problema mentras non funciona. Mentras non hai nada que ofrecer. Aí onde hai que creer. Ou eso, ou seguir metido hasta as molas no sistema. Eu que digo que isto realmente sí que te axuda, porque se ti estás en paro, aquí tes traballo. De feito, o sistema exclúe a moita xente porque non é productiva, porque non é... Mira, outra cousa que hai, por exemplo, na CIC xa, fai tempo, ademais, é unha... Ui, foise unha palabra. Unha renta básica. Teñen unha renta básica cooperativa xa. Teñen... Fai uns meses, igual xa cambiou o rei, pero... Teñen 6 personas cobrando unha renda básica, eran 250 ecos. No, Ecobasics é unha moeda social especial para a renda básica, que só se pode gastar en necesidades básicas, que son alimentación, saúde, vivenda, educación, e xa teñen eso funcionando. Se ti fas desto o teu traballo, isto te compensa como un traballo. Hai xente que non, que isto ti buscas personalmente a túa forma de implicarte. De feito, ti podes traballar e no teu tempo libre aportar aquí. Isto é asambleario. Se ti traballas fora e o que fas fora fai que o que te comprometes a facer aquí non o fagas, pois probablemente te diga, mira, que non funciona, isto non funciona, probablemente teñas problema, pero se ti traballas o que ti dis que vas a facer o fas, podes incluso seguir traballando fora de, porque hai moita xente que di, claro, como vou deixar o meu traballo e tal, pero que logo tamén hai moita xente que non ten traballo, nin o vai ter. O sea, despois dos 50 non sei cantos anos que lín outro día por aí, ninguén vai a topar traballo xa. Eso porque non contaban coas cooperativas integrais, claro. Pero se ti tes algo que aportar, as cooperativas integrais interesalle. O sea, a mí unha persona que zurce, interésame. Porque eu non sei zurcir. En vez de pedirle a miña sogra, teño unha persona que ofrece eso, porque eu sei que hai xente maior, hai xente, eu coñecín un minusvalio que lle falta un brazo, e dos que máis vin traballar ali, e que sabía de todo o tío, esa persona no sistema non ten traballo, o sistema non o quere, porque lle falta un brazo. Ajá, xa é mentira. Eu vexo moitos anuncios nas presas que se pide exclusivamente minusválidos. Sí, bueno, claro, para aproveitarse de... E mira, Pero non pensa só. Pois eu conozco unha persona minusválida que está en depresión crónica por o tanto que Un lle dá sistema unha inteiro empresa de santo que sistema, fai de todo. con tendencias suicidas. pois a mí me parece moi mal que teña esas tendencias. Mellor que mate algún político. Non, tampouco é iso. Se lle propoñerei. Bueno, pero Para que dicir a intención é... entre os piores dos males, eu prefiero matar a alguén a tirarme por unha ventana. Bueno. Bueno, non, mataría máis. O mellor é meterse nun proxecto ilusionante, Claro. e poder desarrollarte como persona, e poder aportar, sentirte útil, porque o problema desta xente que quere tirarse pola ventana ou cargarse aquelle tal, é que eso, non atopa, non se sinte persona, non se sinte útil, non sinte que pode aportar a alguén. Hai moitos proxectos para que se sinta útil, é de risco, que é o que fan. Se riscas moito a vida, despois valórala. E si fan os alpinistas, pero a veces perden. Unha cousa que sería interesante, por exemplo, non sean nos colexios no sistema, sería ensinar educación audiovisual, sabes? Imagina que dar clases, se dedicar a eso. Que pasa? Que logo teria que aportar, teria que haber... Pasa que a xente non é moi... O problema deso estaría en que a xente asistirá a eso, non? Que a xente soupera comprender os medios. Hai miles de cousas que podes facer. No, eso está a educación. O tema... Estou en Vigo, precisamente, en Bouzas, está o de FP para audiovisuales.
Hai moitos temas de educación que están surdindo que non estou a página que decías que funciona isto é Coida, non? Coiga.net. Coida, que lle vou mandar precisamente a Miguel, que está me preguntando aquí, lle vou mandar esa página. É porque, claro, en Galicia, para que funcionen asambleas, eu, por exemplo, son a 40 km. E digo, non sei se levas castañas xa a cooperativa integral, que tal o mellor cambies por algo máis e tal. Pero non trouxen as castañas. De feito, eso que dis é clave, porque aquí todavía non chegamos a eso, pero cando a Cooperativa Integral Catalana fan asambleas, realmente, de momento aquí fixemos, a primeira foi unha tarde, a segunda foi un día entero, a seguinte vai ser outro día entero. A Cooperativa Integral Catalana normalmente fai 2 ou 3 días e fan para potenciar o consumo, bueno, que os produtores se poñan en contacto con os consumidores, aproveitar para a moeda social que emprega a Cooperativa Integral Catalana, bueno, todas as cooperativas integral, a moeda que empregan non é física, pero nestas festas é como se fora a festa da historia, sabes? E fan monedas físicas para que a xente comercie, para coñecer produtor, para coñecer a tal, o sea que eso se fará en Galicia, eso de llevar as castañas e todo eso. Pois está moi ben, pero claro, eu vexolle que mellora ahora unha ferramenta é a asamblea por internet, porque somos moi dispersos aquí, o de sempre, a población, e antes estaba pensado un mercadillo así, pero non só en Ribadavia, senón Ribadavia, que era a cabeza da comarca, había o dúas feiras, ainda siga vendo dúas feiras ao mes, na miña ali en Castro Caldelas outras dúas, en Monterramo outras dúas, pero claro, se non tes que facer 100 km sobre sí. Claro, pero que isto está descentralizado, o sea, se fai a Asamblea Galega que é para toda Galicia, pero logo a nivel local se pode facer, e a nivel barrio se pode facer. O sea, se hai productores e consumidores suficientes, a nivel barrio se te podes organizar para que unha vez a semana haya unha festa ou unha feria destas para poder comerciar a nivel cooperativa, a nivel moeda social, ou eso, a nivel autoxestión, que non teñas que traer as castañas de 100 km, hai castañas aquí, en todos os puntos de Galicia. Alguén levantou a mano? Sí. Unha pregunta, gustaríame saber como se negocia, digamos, os criterios para o tema do intercambio, porque antes cando comentabas o do dentista e a persoa que estivo un ano e medio facendo labores de limpeza, quero dicir, fora do que o material médico que empregara o dentista, quen decide que un ano e medio de limpeza vale o arranxo dunha boca, non? Porque creo que tamén, cando falamos de fuxir das dinámicas do capital, deberíamos destruir moito dos conceptos de valorización dos traballos que temos agora mesmo, non? Para min, pois a que cose o mellor ten máis valor porque produce unha prenda de roupa que pois un señor que me arranxa un carro, non? Quero dicir, e aí entón supoño que teria que ver co prezo do material que emprego o dentista, quero pensar. Claro. Non, porque... Ese é o problema cos dentistas, claro, de feito. Eu o que comentei do dentista a nivel anecdótico, porque non ten nada que ver coas cooperativas, nin co banco de tempo, porque non estaba. Eso me contou a min, estando ali, fui a arranxar un dente e tal, e me contou isto e dixen, a ti xa te ficho para isto, porque ademais, logo, agora é un amigo que quedo con ele de vez en cando e tal. Entón, esta persona estaba xa predisposta para, o sea, non moita xente é así por defecto. Hai moita xente que igual está acostumada a cobrar en euros e traballar as súas 8 horas e coñece isto e, pois pareceme ben, e se mete. Isto non, isto é unha persona que xa traballaba así, entón é unha mina, vaya, esta persona é un diamante en bruto. A nivel cooperativa xa, unha cooperativa que este funcionando, que sempre recurro a Cooperativa Integral Catalana, porque é a que leva máis tempo, a nivel, a cooperativa que fai é coordinar, e fai que os precios sean justos, e de feito, incluso as cuotas para entrar, moitas veces dependen, non, as cuotas non, si, as cuotas si, cando ven alguén que se quede dar de alta e te di, eu podo aportar isto, ti baseándote na súa produción, na súa forma de traballar, na calidade do seu produto, na demanda que haxa, ti lle comentas, o sea, a comisión que se encargase de acoller cousas novas, sería que lle comentaría, mira, pois ti se queres traballar aquí, isto resulta que sí que o necesitamos bastante, te fan un estudio, te auditorían, por así decir, para ver que o que faz e como faz, eles te dan un precio aconsellado. Eles están, por así dicilo, hai unha policía da cooperativa que está pendente de que non haya abuso de que alguén lle poña un precio exagerado e tal.
Bueno, pero esa é unha labor. a lei da oferta e da demanda tampouco estamos moi a favor, non? É que non é oferta e demanda, é que isto, por exemplo, o sistema actual se basa neso, na oferta e demanda. Entón as cousas son caras ou son baratas dependendo do mercado e tal. Aquí se pretende esquivar eso, se pretende que non sexa así, que sexa xusto, pero que a xente todavía ten a mentalidade esta de competir, e que é moi difícil sacar da cabeza o tema da competición. Entón ti tens que axudar. Hai unha comisión na CICE de formación, de axudar a xente a formarse, porque non estamos formados en case nada. Pero de todos modos é eso. Eles, por exemplo, eles se poñen en contacto cos productores para decirle o que precisan. Isto se basea, no caso de Cataluña, no que se precisa, dependendo do que se precisa, tanta xente precisa eso, entón falan co produtor ou buscan productores para poder servir eso. Ni máis ni menos, non é, vamos a producir moito para ter bons precios. Pero bueno, eso só te digo, é a política da Cooperativa Integral de Cataluña, que é a que máis coñezo, pero eso, depende, o que fagamos aquí depende de nós. Nos poñeremos as normas. Que interesantes preguntas. Pero que marcaría o prezo xusto que se debe dar ao produtor? Pois, isto como é asambleario, ou marcaría unha asamblea. Toda a asamblea. Claro. E esta persona, os produtores participarían na asamblea, claro. Se as asambleas se fan ben, falando de ferramentas informáticas, na CIC está proposto para Galicia, na CIC hai unha ferramenta para preparar as asambleas con moito tempo a través de internet, incluso para poder levar propostas ou tomar decisións a través de internet, unha aplicación que fixeron eles, que fixeron eles para si mesmos, pero non lo ofreceron. A min a ofreceron, se chama DSS, Decision Support System, é un foro no que se estudian e se propoñen as ordes do día desta asamblea e da que se vai ter lugar dentro de 2 meses para ir preparando todo eso. Incluso xente que por non proximidade non pode asistir ás asambleas, se aquí se vai decidir isto, eu, como estiven discutindo todo este tempo por aquí, eu penso isto, e quero que esta opinión miña vai ali. Entón, se ti efectivamente participaches e tal, o teu voto, por así decirlo, vai a asamblea, ainda que ti non esteas físicamente ali. Eso está proposto, no momento non ten moito sentido porque non temos tantas decisións que tomar. Pero que hai ferramentas para, o que dicía eu antes de internet, non coñecemos todos internet, pois hai formación para iso. O sea, a xente que forme parte deste, que se queda involucrada a nivel toda Galicia, debería coñecer internet porque é unha ferramenta que te vai axudar moito. Se ti queres traballar só no local, non tens problema. Podes traballar no local, axudar a organizar as ferias a nivel provincial ou local. O bonito é que en Galicia se está a facer todo eso, entón eso o faremos nós. Eu era dos que pensaba que guai, se a cooperativa catalana ou a madrileña, que tamén se collín, eu collín ideas aí da cooperativa madrileña, se teñen isto, pois traballamos sobre isto. E moita xente di non, eu prefiro ir máis lento. Estupendo, se facemos máis lento, o facemos aprendendo como se fixo, tendo a experiencia do camiño mentre o facemos, e logo facemos de acordo coas nosas necesidades. Pero agora mesmo conta xente hai implicada na cooperativa? Gustaríame saber se os que se implican realmente se implican. Na derradeira asamblea había implicadas unas 40 e algo persoas que se meteron, o sea, por exemplo, para decidir que grupos de traballo se facían, que non existían, na primeira se fixo unha dinámica, non sei se coñecedes técnicas de facilitación e dinamización de grupos e tal, pois se fixeron unhas árbores, uns dibuxiños e tal, e a través de dibuxiños sacamos o que serían os posibles grupos de traballo que podían sair de ali. Na segunda asamblea esta, hubo un grupo que se dedicou a traballalo ben e ver que grupos, que non tiñan os grupos, o trouxeron, se leron todas e a xente decía, a mí me interesaría, podería aportar aí. Ao final, coido que se fixeron 6 grupos porque había máis de 6 personas nestes grupos. Entón, eso que se fixeron. Por exemplo, de momento non hai comisión de legal, que para min é bastante importante. De momento non é necesario, pero bueno, é importante que a xente que sabe de lei que comece a falar entre ela, a coordinarse. Pero, o sea, eu penso que hai bastante implicación. De feito, eu penso que vai máis rápido do que eu pensaba que iba a ir. Eu penso moi ben. Bueno.
Entonces, que decías? Ao final escribes a cooperativa aí no gobierno civil, como nos registros de cooperativas, como está CORE? Sí, tío, que faz, o sea, una cooperativa ten que ter un CIF E un socio. e logo, para facerse socio, que ten un CIF para facerse. Eso é o que se fará cando de momento non ten nin nome esto, pero bueno, e non ten nin principio, ten estatuto. De momento non hai nada escrito, ni nada. De momento non hai nada escrito, exacto. Pero bueno, tal como as cousas, eu vexo ben, sabes? Eu vexo ben. De feito, hai xente de legal, eu coñezo 2 persoas en Santiago que saben que son abogados, por así decirlo, están especializados en cooperativas. En Vigo hai 2 persoas tamén, de feito hai 3 personas, de feito outro día me atopei a outra persona. Eu sigo indo a manifestacións e todo isto, eu estou aquí, pero estou na rúa tamén, porque se coñece moita xente. De feito, a xente está desesperada e cando lle comentas, un abogado especializado en cooperativas, e falo de cooperativas integrales, non tiña nin idea. Eu digo, pues toma os revelados, porque tiña unha ali metida na mochila, toma, e lee, me porei en contacto con ele, seguro que despois de lelo dirá, que eu quero axudarvos. De feito, xa me dixo, sí, isto ten moi boa pinta, eu axudo vos. Pero de momento non hai xente de legal traballando porque de momento non fai falla. No, porque no momento en que, por exemplo, o meu das castañas, trae máis castañas, pois teño que pagar impuestos. Claro. Como ya vendo o produtor, el ir a... Se non hai intermediarios, ti te libras de moita... Sí, no banco de tempo, por exemplo, non te libras de eso. Se empregamos moeda social, hai un grupo para moeda social, de feito. Se empregamos moeda social, non te libras de todo eso. Sí, en principio sí, o mellor despois se alcanza un gran volumen, como dis tú en Cataluña, seguramente Solve se mete con eso, porque dice, prohibibanse non sei cuántas partes. Isto que fan, por eso é importante, por eso os decía o de legal. Se ti tes un bo grupo de legal, va moi por diante do que poda pasar, dos posibles ataques de... Está claro que cando os de arriba se dan conta de que os de abaixo se están organizando para non ter que aguantar con esos atropellos, van a decir, como que? Entón, comenzarán a poñer problemas, pero a xente de legal vai moi por diante dos problemas que podan surgir. E de feito, se axudan entre comunidades. Se en Madrid ocorreu isto, pois en Cataluña eso nos pasou, xa vos axudamos. Ou aquí nos pasou isto, tede cuidado porque vos pode pasar a vos. O sea, ahora mesmo hai unha rede a nivel autonómico, pero hai a nivel nacional, teño contrato con todos, está xente coordinada. E de feito se copian estatutos directamente. Se ti queres facer unha cooperativa de traballo, resulta que Madrid é unha cooperativa de traballo que se parece moito tal, te pos en contacto con eles, ou te faz socio simplemente para que te manden os estatutos seus, e ti con eso podes traballar e facer a túa propia. Ahora mesmo é axuda, e o bonito desto, que a xente se está axudando, por fin, que xa non é... Igual que se axudan para o tema dos desahucios, ou para o tema de tal, de cual, a nivel de construir cousas constructivas está axudando a xente. Te digo, a Cooperativa Integral Catalana ofreceu esta aplicación que teñen para preparar as asambleas, a min me ofreceron, se queres, eu tardei 3 meses en facer isto, agora tardaría 2 semanas para facerlo para vos. Vou ir pasando isto. Seguir preguntando, se queres, por se alguén se va para que non quede fora. Proxectos colectivos hai moitos implicados se pretende que sexa unha rede de cooperativas, porque en Galiza hai moitísimas pequenos proxectos que hai, mesmo en Ourense hai bastantes, non? Mapeo. Eso, se meten no mapa... Sí, pero a marxe do mapeo están participando activamente en crear a cooperativa... Isto que de momento son persoas. Entón, eu como persoa, eu son unha persoa, pero colaboro nun proxecto. Entón, eu lle levo o que se falou aquí ao meu proxecto. Se o meu proxecto precisa algo, de feito, na derradeira asamblea se fixo eso. Non te vayas antes de deixar o correo, así te... Ah, e o meu correo? Sí, sí. Pero, despois enlazas ca páxina de Asamblea Ourense e tal. Vale, bueno. Eu xa che mando o correo a ti, porque tú estás en Coiga, non? Sí. Coiga.es ou .com? .net, Rede, net en galego, en inglés, que digo. Net, N-E-T, non? Moi ben, pois poñemos en contacto. Se non, ahora para vos todo. Teña de bueno. Chao. Sí, claro, agora, eso, é que na derradeira asamblea se lles mandou un correo a todos os proxectos que están no mapa. Por eso digo que o mapa. Eu estuve en contacto coa xente que traballa no mapa. Entón, as dúas persoas que estaban preparando a asamblea esta,
me dixeron, me podes conseguir unha listaxe de todos os correos e tal? E claro, é un mapa que habería que ir un por un, entón para non, a ver se había forma fácil de tal. Eu non atopei a forma fácil, pero bueno, atopou outra persona e lle mandaron correo a todos os proxectos. Pero que isto de momento é persoas, de momento somos persoas. Os proxectos que están funcionando, pois isto é para axudarles. Arquipélagos, non chamas? Arquipélagos, sí. Arquipélagos. Ese é o servidor, é que ao principio a página da Coiga Arquipélagos, sí, o mapa é de arquipélagos tamén. É o servidor que está na Cova dos Ratos en Vigo. Podemos facilitar un momento dado para un tipo de proxecto que sea válido para todos, ter esa lista de contactos e tal, podeche facilitar coordinarte a medida que podan tener o proxecto, indicar algún traballo nunha cuestión concreta, ou tamén que está todo por facer, claro, ou eso, ou seguir utilizando o sistema. Sí, bueno, pero de todos modos, se precisa esa asesoría legal, aínda que en Galicia todavía non haxa, ti podes preguntar aos de legal de outras cooperativas que normalmente te axudan. De feito, aquí se quere facer unha comisión de legal, de comenzar a falar de estatutos e tal, normalmente o que fan é poñerse en contacto con outras cooperativas integrais para pedir asesoría. Mira, perdón. No, outro chico. Iago. Iago, ti antes ibas falar de algo, non sei, ibas decir algo e ao final non dixeches. No, bueno, que aí subo na realidad hai como desinformación para que me da hai películas, ¿no? Sí. Que se fixeron en Colombia, en Uruguay, un periodista entrevista a xente, entón, digo que cambios de consciente, por exemplo, evitar a culpa, evitar facer a xuntanza, facer a colectividade, facer algo que te apasione, facer, non sei, facer non sei, presentarte con alguén, para compartir información, pero se sea algo bon, algo positivo, que non se sea unha volta para atrás, non hai vídeos dúas horas e media mellor que fantei mellor para pensar non sei, esas ideas de aquí que sean lógicas, que sean raíz para de aquí, entón para a mente é moi falsa a veces a mente, entón non sei, iso por esas cosas que son a veces como vías para todo o mundo, pero que non caes da conta, en vez os vídeos pensas un pouco porque que teñen razón, bueno, pero si a velas así, pues me fallan dos meses. Entón, vou vendo, pues iso, non explicarlo mellor, pero bueno, vas explicando cousas, vas xuntando puntos e vas de conta de que todo para compartir, porque alguén ten que pagar algo, un servizo, unha saúde, ou ten que pagar un mecánico, ten que pagar algo, unha carreira, por exemplo, ten que facer algo que lle gusta, se non ten dinheiro nos cartos, non pode, non ten sentido ningún. A mellor, para o sistema este que é así, para mí non. Se tes unha posibilidade, unha capacidade para facelo por cartos, creo que non, que é injusto, ademais.
Entón, bueno, iso é a base. Pero un pouco os suizos, fala de suizos, coller máis a emoción, o corazón, para os suizos, fora ideas insustas, máis xuntarse, todos con todos, es igual a él, igual a ti, ese algo, pues, isto é bo para impartir sobre todo en universidades, por exemplo, por lo país, en formadas, sobre todo, empecé isto en casa, se non en casa, pues en colegio, como decía antes Roberto. Sobre todo, como decía, os jóvenes que non sei, o que dixen antes do seríame que a veces pensamos que temos que facer unha cousa importantísima para cambiar as cousas, non é así. Eu son profesora, teño un anaco libre, consigo ter un local e son capaces de dar clases de semiótica e de análise visual, e por que non podo facer? Claro. Os menos os pais deberían nos levar a eso, para comprender os medios de comunicación. Para aprender... Eso fai no calquera. Non é tan complexo, sabes? Non, comprendelos, sí. Digo comprendelos porque non nos fan, de feito, non hai ninguna asignatura que se dedica a eso, debería de ser fundamental, sabes? Porque son os amos da verdade e non les enseñan a detectar esa verdade. Pois eso é algo que podes facer, non é imposible, é algo sinxelo de todo. E o primeiro día non, pero se o mantés e está dentro desa rede, o mellor a sempre conta contigo, e o mellor colle leva os seus críos, pois unha hora, unha vez a semana, a análisis audiovisual, por exemplo. Eu sei que o Iago ten un tema de... Falo do que eu coñezo. De curar animais con... abandonada, pero bueno. Iago ten un tema de curar animais con medicina alternativa, e xa me dirás onde botas currículum con eso, que en ningún lado. Bueno, falan que para ver encontrar das outras emocións, son en colexios imposible atopalo. Eso para un psicólogo ou un psiquiatra, entón, pero eso é básico. Entón, para poder facer algo para os demais, para non sei, para expresarte para todo, as emocións ou as controlas, ou se non é imposible facer algo. Entón, eso é o principal que se quere facer, é unha preparar do sistema, pero entrando no parámetro que está o sistema. As emocións outro, non sei, cambio de conciencia, pero primeiro vedes por ti. Fai uns meses, fixen a carreira en Madrid, para animais, entón iba por clínicas e non estaba de acordo ao final. Entón iba, dillan un fármaco para un animal, para que se bronquite ou vacunas, pero empecé a pensar, desde aquí, para tocaros e dicir que iso era algo malo. Entón, non sei, curar con plantas, por exemplo, que aquí hai montes e montes para ir a un monte e coller unha corteza de roble, por exemplo. Podes te cura algo de cabeza, unha dor de cabeza. Ou a depresión mismo. Ou, non sei, para que hai que ir para a farmacia e comprar unhas pastillas que lle meten a saber que lle meten, porque non me cadran conmigo, entón todo pues natural, entón bueno, non sei, para min é iso, algo, te vas a un médico e te pregunta que tes que non tes, iso, pero máis que iso, que comes, que non comes, se faz exercicio, sobre todo, estás sen estrés ou sen estrés, se medita, se faz o que sexa tai chi ou se faz qigong o que sexa. Eso é o principal. Non te din
non sei, para comer ben como se xuntan os alimentos, como comer, que se come para mañán, para comer e para a cea. Iso non hai por ningún lado. Entón, bueno, eso creo que para a saúde, sobre todo integral de Bueno, hai un rapaz que está cada persoa pedindo turno de palabra. Non é igual. é esencial. No, porque Sí. está dando vueltas aí. Eu tiña unha Eu preguntinha. teria moitísimo que dicir de eso tamén. Sí. Había un rapaz que está Ah, preguntando. Matiño, que? Sí. Tiña unha preguntiña importante. Como é o réxime tributario do cooperativista? Pois unha cara como que non sabes. Réxime tributario. Quero dicir, como autónomo, como traballador, podes elixir entre os dous, podes ter dereito a paro, a cobrar do paro, a ter unha baixa laboral. É que eso quería traballarlo, eso falamos da Cooperativa Integral Catalana, que na Cooperativa Integral Catalana hai varios tipos de socios, hai socios que son consumidores na más, hai socios que son autónomos, hai socios que son voluntarios incluso, e que eso se decide asambleariamente que tipos de socios hai e logo cada un decide, esa é a forma de implicación de cada un. Por exemplo, na normativa das cooperativas non existía o voluntario. Hai xente que traballa noutro sitio e non pode implicarse máis que como voluntario para certas cousas. E eso se fixo a través de estatutos internos, pero no caso de Cataluña, aquí en Galicia que non hai todavía nada escrito, que decíamos antes, que non existe, non sabemos que tipos de socios vai haber ou que tipo de... todavía non se sabe, pero mirando que hai en Cataluña, eso está nos estatutos, se podes ver que hai cuotas diferentes, ti te podes dar de alta como socio particularmente ou como unha entidade, como unha cooperativa, como un proxecto funcionando, entón eso está por ver, pero bueno, que mirando que hai en Cataluña vai haber cobertura para todo o que haya. E se ven outra cousa que non está recollida aquí, pois se terá que facer un estatuto para coller isto novo que nos surde agora que non había a tanto antes. De momento, se queres información, pregúntame e te mando da Cooperativa Integral que hai para aburrirse, viña lendo no bus aí, repasando cousas. Bueno, falaba a nivel xeral, o cooperativista, Sí. pode ser tanto traballador como autónomo. Sí, E ter as mismas... Ti podes decidir e ser traballar igual coa que os seguridade demais. social ou non. E ser igual que os demais, estar a mesma Sí, altura. exactamente. De feito, ti podes traballar isto e estar cotizando na seguridade social. Entón, mellor ser traballador. Que era prácticamente a mesma pregunta. Sí, que bueno. Igual máis especificamente, porque antes dixeches que, por exemplo, un autónomo ou un socio que pertence a cooperativa como autónomo, e antes comentaches que, bueno, teñen que pagar un fixe ao mes, verdade? Non? Os autónomos. E tú comentaches antes que igual entre tres autónomos conseguíase que pagasen solo, como que se complementaban as horas, ou algo así comentaches, non? O sea, o tema é que o sea, ti traballas para a cooperativa. Esto é moi profundo para mí, pero bueno, máis ou menos o comprendo. O sea, ti traballas, pero realmente é a Cooperativa Integral a que traballa. De feito, na Cooperativa Integral Catalana, que é o que existe, a partir de 3.000 euros, se cotizas máis de 3.000 euros, non que rollo, ou facturas de máis de 3.000 euros, ou se acumulan, estás obligado a ser socio. Ti podes traballar sen ser socio da cooperativa. O que pasa é que a partir de unha cantidade, te recomendan que seas socio ou basicamente te din que se non te fas socio non podes seguir aportando porque poderías meterte nun problema legal. Se ti tes a cooperativa que está para eso, para protexerte a seguridade social, por así decirlo, o sistema, cando ves as transacciones realmente non hai persoas, é a cooperativa que traballa. Entón, ti se és autónomo e pagas por tantas horas e traballas moitas menos, estás perdendo diñeiro. A cooperativa o que fai é pagar correspondendo coas horas que ti traballas, non que ti teñas que pagar. Vaya lío que me estou haciendo, verdad? É que non é que vai os autónomos se poñen de acordo para tal, é que a Cooperativa Integral colle as horas da Seguridade Social, o paquete de autónomo, e o distribúe entre os traballadores autónomos que teñen. Si paga por un autónomo e distribuye os outros traballadores. Ten a paro legal os 4 traballadores. Sí, ¿no? exactamente, 3 ou 4, que sexa. O mínimo son 8 horas. É un pouco raro, é un pouco extraño, un pouco non entendo moi ben. Eu tampouco, a verdade, pero te mando información. Non os dan de alta as 4 persoas, non os dan de alta. Sí, os dan as 4 ou 5 ou 6, que non é tema dos autónomos. O sea, o autónomo o único que fai é traballar e pagar por lo que traballa. O sea, non paga o paquete completo de horas
e logo intenta traballar todas esas horas para, ou máis, claro, para non perder diñeiro. O que fai é, eu me comprometo a traballar 8 horas semanales, e ti pagas como autónomo por 8 horas semanales, non pagas o paquete completo. E a cooperativa é que distribúe, pero distribúe non di, este paquete para estes 4, simplemente distribúe as horas. É difícil de explicar para mí, pero teño información, se preguntas polo correo que tes na página de Coiga, te mando información detallada de todo do que hai na Cooperativa Integral Catalana, claro. De todo xeito, o que temos claro é que estás empezando, non? Pode ser un éxito rotundo ou un fracaso total, non? En Cataluña igual, en Cataluña están traballando todavía nesto. Eu cada vez que coñezo algo que me falan desde Cataluña e tal, teñen cousas novas. Parece que é moi bonito e tal, que bo traballo. Tamén están traballando moito, tamén teñen problemas, na de Madrid igual, o sea, teñen problemas, eu sei que hai moita xente que está resolvendo problemas e buscando tal, te piden axuda a veces, por exemplo, para dar charlas en universidades, unha fórmula para poder non perder dinheiro polas charlas, polas viaxes, por poder pagar a xente que se está desplazando, bueno, unha serie de movidas que eles non saben e preguntaron en Vigo, nunha asesora que temos nós no Centro de Saúde, ela coñecía esta fórmula e ela compartiu ali. Realmente están traballando un traballo duro, eu me imagino que terán unha xente superválida, pero que está traballando moitísimo. Penso que había 2 persoas en legal, nada máis, no que é a Cooperativa Integral Catalana ata fai moi pouco, 2 persoas nada máis, o sea que en Galicia eu xa coñezo máis de 2 persoas que poderían facer ese traballo. O sea que eu supoño que estarán levando un traballo super forte, pero bueno, están aí traballando, están sacando cousas. Eu cando me enterei da renda básica, que van a ter outra renda básica para minusválidos, se non a teñen xa, o sea, alucinei, vamos, pouco así. Todo que non vos poida resolver, ou que vos surda logo, cando vayades de camiño para casa, non preguntei isto, me preguntades a través do correo, que os estou levando eu agora mesmo, outra persoa, eu vos mando información. Se parece que non deixamos esa ok, non? Sí. Porque normalmente deixamos a xente que está traballando abaixo e cerramos ya menos cuarto que despacio para acá. Bueno, pues un placer, gracias por vir, gracias por el interés, estamos en contacto, se un correo. Disculpadnos porque